vez feito o Panamá, vamos outra vez a pasar o tafetán. Empezamos tecendo un si un non, vale, neste caso vai nos igual porque abaixo xa non hai tafetán. Tiramos, este pasamos detrás e media volta para baixo. Baixamos e agora aquí hai que apretar ben para baixo, Agora xa se ve que o volumen empeza a parecer máis. Baixamos. Si vedes que as pasadas os quedan moi apretadas ou moi floxas, levantades. Darlle duro para baixo. Bueno, unha vez que temos as 4 pasadas, agora vamos facer esta técnica de aquí. Entonces, collemos outro color, empezamos desde o lado oposto en que está ese, e empezamos a tecer. Un si, un no, hasta a esquina. Rematamos, xa está detrás da urdime, agora vai para baixo. Ahora vimos o amarelo sempre enganchando este de aquí. Ahora vamos por detrás, que é onde nos toca, así, tecemos esta esquina e pasamos. Aquí tiramos un pouquinho para que quede para atrás. Ahora collemos este color e nos toca por arriba e por abaixo. Chegamos así. Baixamos. Agora nos toca o amarelo. Ao chegar aquí, o pasamos para que queden trabados. Caso, no amarelo hai que deixar aquí un pouquiño solto para que depois poda dar a volta. Agora vos explico. Cando nos toca esta cor, ahora tócanos por detrás, así. Entonces, o que facemos ao deixar aquí ese solto é poder metelo para atrás. E ahora sigues. Agora nos toca o amarelo, sempre amordazando. Vale. Esta é a parte que vai para atrás. Xa temos 4 deste color. Agora pasamos por aquí, volvemos,
facemos ida e volta. Este o deixamos para o remate. Deixamos un trozo para manipularlo ben. Vale. Ahora collemos outra cor e xa lle vamos a cambiar o sentido. Antes iban por aquí as líneas, ahora van a ir por esta. Empezamos desde outro lado. Facemos o mesmo. Un si, un no. Para baixo. Volvemos co amarelo. E facemos así outras 4 líneas. Chegado aquí, xa temos as 4 pasadas deste cor, entón agora vamos a continuar con este. Entón, este queda tal cual como está, é o que temos que mover. Lle damos 2 voltas na esquina e collemos así. E agora seguimos. Un si, un no. Temos que medir o tapiz daqui á marca 12 centímetros, entre 11 e 12. Agora vou vos enseñar como se fai para cando se acaba alá, como continuar. Rematas onde se te acabe para baixo, como se fai en todos os remates, vale? Pois a seguinte. Aquí metí un fío de 3 fíos, de 3 metros, perdón. Por la mitad. Este o boto para atrás. Que non estea moi longo, senón molesta. Boto para atrás. E agora continuo. Tezo un pouco, un si, un non. E xusto na urdime que está ao lado, e por onde paso para atrás e para baixo. Isto é o que tenho que fazer. Aí, para atrás. E agora si, xa tece seguido hasta que teñas. Bueno, unha vez que temos xa o tamaño que queremos, empezamos a facer os nudos xa de final, vale? Antes de baixo